Estefanía Blanco agarda dende hai máis dun mes un doante de medula compatible. Estefanía, que leva algo máis dun ano sufrindo leucemia mieloide aguda, xa leva varios ciclos de quimio, ela recibiu hai uns meses un autotransplante de medula ósea. Haberá algo máis dun mes, diagnosticaronlle unha recaída. O seguinte paso, a seguinte opción, a única que temos é que lle fagan un trasplante de médula ósea dun doante. En febreiro de 2023 foi diagnosticada. Detectouselle a enfermidade nunha análise de sangue rutineira cando estaba embarazada do seu segundo fillo. O duro que esta enfermidade, por riba, pues, evidentemente estaba embarazada e para poder someterse ao proceso perdeu o noso futuro fillo, non? Bueno, levamos ese ano pelexando coa leucemia. E por riba, pois, o duro que foi todo este ano, nós temos un peque ahora mesmo que ten 2 anos e algo, cando tiña un ano e pouco, tivemos lo que deixar porque foron moitos meses metidos no hospital con illamentos e demais, foi máis duro se cabe todo o proceso. O matrimonio vivía na Coruña, pero trasladouse a Pontevedra por loxística para estar máis preto da familia de Estefanía. Está a ser tratada no Hospital de Montecelo, mentre se agarda que apareza ese doante compatible. Para poder gañar algo de tempo, acaba de recibir outro ciclo de quimioterapia pues estas semanas. É difícil encontrar un doante en todos os casos, unha de cada 3.000 persoas, por dar unha estadística das que circulan por aí, é compatible con cada un dos que buscan. O proceso é longo, porque fan pues, varios chequeos, ou mellor a primeira tanda de posibles candidatos non sirven e teñen que volver a chequear. Precisamos gañar tempo, pero tampouco o temos. Nesta carreira contra o tempo, Luis deu un paso adiante. Concentra parte dos seus esforzos en conseguir concienciar a cidadanía e en difundir en que consiste o proceso de doazón de medula para eliminar as falsas crenzas. Moita xente que pensa que é superinvasivo, que che van a facer unha punción na cresta ilíaca ou algo que impacte o que está doando, pero realmente é como unha transfusión de sangue, é como unha doazón de sangue. Durante uns días poñenche unhas inxeccións para que saian as células nai ao sangue periférico, recollenche como unha extracción de sangue normal por aférese, xa está, ti volves a túa vida e por riba salvaches outra, sinxelo. As persoas que se poden inscribir no rexistro de doantes de medula ósea son as que teñen entre 18 e 40 anos. Poden consultar toda a información na web impulsada por Luis e Estefanía, donamedula.gal.